Esta xornada vimos moitos partidos da terceira, partido que vimos esta mañá entre o Polvorín e o Compostela. Como se lle escapou este triunfo ao Compostela, increíble, con ocasións como esta de Santi. Este é o gol, que comeza cun remate ao pau, é unha xogada que vai a ter continuidade con ese gol que vai a marcar, fixadevos ese toque de calcaño, o centro, e o gol que ahora sí marca Santi. Para ser sincero, mereceu máis o Compostela, que dispuxo de moitas oportunidades, pero o que perdó acaba pagando. E iso aproveitouno un cazagoles como é Escobar no medio da choiva para facer o tanto do empate. E tamén é un resultado moi importante para un equipo que está a xogar a permanencia como é o Polvorín. Un gran goleador, Antón Escobar. Coincidí con él en la selección y lo conozco porque es del Celta, pero nunca jugué con él. É da túa quinta? Es de mi edad, es del 98. Lo que pasa es que cuando yo llegué él ya no estaba, pero lo conozco.